Rosa, Antolín, permitideme que as primeiras verbas sean de agradecemento. De agradecemento para un home e unha muller, para Rosa e para Antolín, que votaron os últimos 5 anos entregando a súa vida por este país e por Europa. Gracias, Rosa. Gracias, Antolín. Sentímonos orgullosos. Sentímonos orgullosos do vosso traballo. Sentímonos orgullosos de que homes e mulleres socialistas construyan a Europa. E quero particularmente darvos este agradecemento dende un país, desde Galicia, donde non todos os eurodiputados galegos traballaron na mesma dirección. Cando hai eleccións sempre hai que escoller, e ora volve a haber que escoller. Entre eurodiputados socialistas que traballaron arreo para defender este país, galegos, e entre eurodiputados galegos do Partido Popular que dedicáronse 4 anos a machacar, a denunciar e a castigar este país desde Bruselas. Teño que deixar claro a todos, compañeiros e compañeiras, que os maiores ataques, as maiores denuncias, as maiores vulneracións de todo o que viña de Bruselas contra Galicia partía dos eurodiputados galegos do Partido Popular. Porque gobernaba en este país un presidente socialista. Iso non é quererlle a Galicia. Iso non é quererlle ao noso país. Entramos nun momento, compañeras e compañeiros, que comenzamos a pedir o voto rapidamente para construir Galicia, é dicir, para construir Europa. Co compromiso e ca obriga de aportar o voto de todos os galegos e galegas que creen nun modelo dunha Europa solidaria, dunha Europa social, dunha Europa que non lle ten medo ao futuro e que pensa en abordar este futuro con valentía, facéndolle frente á crisis mundial de frente, falando dos problemas, como fixo Zapatero en Madrid no debate do Estado, donde lle diu a volta o problema, e donde encarou o problema de frente, e gracias a eso estamos aumentando claramente a confianza dos homes e mulleres deste país no proxecto socialista. Vamos a implicarnos, todos e cada un dos socialistas galegos, na construción do novo modelo que queremos para Europa e que ao mesmo tempo queremos para Galicia. Vamos a pedirlle o voto aos ciudadanos do noso país para ser unha parte activa do noso futuro, para antepoñer os intereses da xente que o necesita, os intereses que queren usar a nosa xente. Vamos a facer unha Europa social, unha Europa que defenda os principios dun modelo económico responsable, responsable cos ciudadanos, responsable co medio ambiente, responsable cos dereitos dos traballadores, un modelo que revise todas aquelas cuestións económicas insostibles que foron as que nos levaron a esta situación. Vamos a ser, como sempre, os socialistas que ensaquemos a este país e a Europa do lío no que nos meteron os conservadores. Vamos a ser nós mesmos, como sempre, vamos a ser os de sempre que saquemos do lío a Galicia donde nos meteron os de sempre. En este momento, compañeiras e compañeiros, Europa necesita un proxecto socialista en Europa, pero que Galicia, máis que nunca, necesita un proxecto socialista en Europa. En 30 días estamos comprobando como o Partido Popular en Galicia é capaz de esnaquizar todo aquilo que se construiu con tanta ilusión en casi 4 anos. Están articulando un modelo que quere únicamente, a fin e a postre, reducir os dereitos sanitarios, os dereitos da educación, os dereitos daqueles homes e mulleres que teñen dificultades. Nos últimos 15 días, din con absoluta frialdad 58 eres en los últimos 15 días. E dice a conselleira de Traballo, menudo lío. Menudo lío que temos nós por telos a eles gobernando. Por iso que nós, compañeiros e compañeiros, vamos a salir á calle desde mañá pola mañá. Vamos a acompañar os compañeiros eurodiputados e vamos a ser todos nós
candidatos ao Parlamento Europeo. Desde as alcaldías, desde as concellalías, desde as agrupacións locales, desde Xuventudes Socialistas, desde todos os sitios, nos vamos a implicar en un modelo porque nos xugamos o noso futuro. Está claro que en este país non se pode perder un solo voto de progreso para construir Europa. Eu quero pedirlle aos compañeiros que van a representarnos, e aquí estades moitos deles, que vamos a recorrer Galicia durante estes 15 días, que non caigamos na trampa da dereita, na trampa eterna da dereita de dicir estas eleccións non son importantes. Estas eleccións son importantes. Son importantes para Galicia, pero, sobre todo, son importantes porque os próximos 5 anos non son 5 anos calqueras. Son 5 anos que poden cambiar o curso da humanidade. Son 5 anos donde nada vai a volver a ser igual. Son 5 anos nos que o pasado vai ser un recordo que ten que cambiar radicalmente para que no futuro non se repitan situacións como a que estamos vivendo. Antolín, Rosa, compañeiros e compañeiras, nós temos que en este momento levantar como nunca a bandeira da igualdade. Nós temos que como nunca levantar a bandeira dos dereitos laborales. Nós temos que como nunca non deixar solos os homes e mulleres deste país e de toda Europa que están pasando por dificultades. Esa, nin máis nin menos, é a diferencia. Entre un modelo dunha Europa liderada por homes como Oreja, asesorado por o seu amigo Aznar, unha clara visión de futuro, ou temos que ter homes como Juan Fernando Aguilar, como Antolín, como Rosa, que sí que realmente teñen o futuro metido no seu corazón. Eu creo que os próximos 5 anos en Europa van a significar moito para nós. E eu estou convencido que nós todos vamos a recurrir moitas veces ao Parlamento Europeo dende Galicia para pedir cousas que creímos que xa estaban conseguidas. Un goberno, o goberno galego, que o primeiro que fai cando todo o mundo vai en dirección dunha economía sostible, compañeros e compañeros, un goberno galego que suprime a Consellería de Medio Ambiente. Un goberno galego que cando todo o mundo vai en claves de políticas sociales, o primeiro que fai é dicir desde o goberno galego que agilizará os expedientes de regulación de empleo para que podan votar facilmente a todos os traballadores. Un goberno que neste país o primeiro que dice é que a sanidade pública é cousa casposa. Un goberno que non lle tembla a mão a hora de tomar decisións que paralizan a investigación e o futuro do noso país. Que o primeiro que fai é cortar a financiación para o Hospital de Vigo. Que o primeiro que fai é anular a Cidade do Mar. E pos compañeros de Santiago tamén vos lo digo, que o primeiro que fai é quedarse clavado no medio do río e dicir que isto da Cidade da Cultura, se acaba no 2021, é unha fecha razonable. Nós creemos compañeros e compañeiras, que os principios que nos están movendo a todos teñen que ser o eixe da próxima actuación política. E temos que salir, como sempre, por cada parroquia, por cada pobo, por cada casa deste país, dicíndolle que volvemos a estar aquí, que sabemos o que nos acaba de pasar, pero que estamos de pé outra vez, que temos ganas, que asumimos os nosos erros, que presumimos dos nosos logros, e que dende o Parlamento galego hasta o último recuncho deste país vai haber socialistas que están clavando a súa bandeira, e que ningún traballador de Galicia, que ningún gandeiro do sector lácteo, que ningún traballador da sanidade pública, que ningún home ou muller deste país que necesita a lei de dependencia vai a estar só. Nós vamos a estar con eles. E iso é o que lle pido a este partido. E iso é o que lle pido cada mañá e cada día a este partido. Que fagamos a política pegados aos ciudadanos. Que fagamos a política pegados aos problemas deste país. Que fagamos a política arranxándolle a vida a quen malo necesita. E temos que entender que en este país quen máis precisa de nós é a xente que ten máis dificultades. Eu estou seguro, Antolín, Rosa, alcalde, estou seguro de que nós non llevamos a fallar a este país. E temos moi claro que de frente
vamos a ter sempre un partido, que é o Partido Popular, que é o partido que non quere falar de política nin de políticas sociales. Compañeiros e compañeiras, vamos a pedirlle a todos os homes e mulleres de Galicia que creen no futuro con valentía, que apoyen o proxecto socialista. Vamos a pedirlle a todos os progresistas de Galicia que canalicen o seu voto hacia aqueles opcións que teñen posibilidades e que son as que van a liderar a Europa. Vamos a pedirlle aos galegos, unha vez máis, que non confundan, que elixan os homes e mulleres que defenderon este país durante 5 anos, Antolín e Rosa, fronte aos europarlamentarios do Partido Popular, que atacaron a este país durante os últimos 5 anos. Non podemos permitirlo. Ahora é o momento de dar a cara. E aí, compañeiras e compañeiros, vamos a facer. Compañeiros, Galicia nos necesita máis que nunca. Necesitamos ter unha participación activa a través dos eurodiputados na defensa dos nosos intereses. Temos que ser capaces de defender a Europa dos dereitos sociales, a Europa da política social, a Europa da economía sostible, a Europa da política medioambiental. Temos que conseguir que os homes e mulleres deste país que non lle teñen medo ao futuro escollan a papeleta do Partido Socialista. Vamos a conseguilo entre todos, compañeros e compañeras. Nos, amigos e amigas, vamos a ser os que vamos a tirar do carro do futuro hacia Bruselas. Vamos a estar sempre mirando con ilusión, con ganas, con motivación. Outros están esperando solo que estas eleccións sexan as eleccións do desencanto e da volta atrás. Que lle digan a todos os galegos o das 65 horas de traballo a semana. Que lle digan o despido libre. Que lle digan seguir deixando, como deixaron sempre, que a economía convirta a nosa sociedade en un mercado. E a economía pode ter importancia no mercado, pero a nosa sociedade non é ningún mercado. Vamos a ser nós quen construyamos un país no que creemos. Curiosamente, ese país chamase Europa e é o país de todas e todos os galegos. Moitas gracias, ánimo e a traballar.